Ola, que tal? Moi boas tardes, benvidos a Riazor TV. Hoxe temos entrevista das que tiñamos moitas ganas de facer, así que non me vou enrollar moito, vou presentarse a primeiro a Xurxo Gómez, que estará comigo. Xurxo, que tal? Moi boas. Moi boas, hoxe entrevista de lujo. Non sei se é a súa primeira entrevista como capitán, pero bueno, nós temos o capitán do Deportivo da Coruña, ou seja que creo que sobran as palabras e dámoslle xa. Diego Villares, que tal? Moi boas. Buenas, ¿qué tal? Pois nada, aquí estamos, con moitas ganas de falar contigo. Pensaba eu, viña a toda velocidade cara á miña casa e pensaba eu, miña nai querida, xa fixen partidos de Diego na radio, no Racing Vilalbés, no Fabril, outra vez no Racing, outra vez no Fabril, subindo o primeiro equipo e agora como capitán do primeiro equipo. Puf, dá moito que pensar para min, non sei como te sintes ti cando nalgún momento pois tes aí un momentiño para parar, pensar e reflexionar un pouco sobre todos estes anos. Sí, bueno, é difícil porque isto do fútbol viaxa todo moi rápido e pois para ti pois estás dicindo que xa levas moitos partidos meus, pois imagínate desde dentro da miña persoa, pois a verdade é que xa me considero todo un veterano. Oye, non sei, falando do que é a capitanía, do que supón a capitanía do Deportivo, non sei se che cambiou moito a vida, xa non só de portas cara fora, non? Ao final eres, digamos, ahora o gran referente polos anos que levas, por levar o brazal, por moitas cousas, por sair, entre comillas, da canteira, pero tamén a nivel interno, cambia moito o feito de ser ti quen leve ese brazalete? A nivel de xestión de vestuario, de rol, de protagonismo, de falar cos compañeiros? A ver, está claro que sí que cambia un pouquiño, pero bueno, tamén tuve unha sorte de poder aprender dos mellores, tanto desde a época de Alex, que sempre eu creo que veu en min tamén un mini el, entonces pois sempre me axudou moito nese aspecto, entonces pois collendo recortes de xente así, pois é moito máis fácil. Diego, pois xa que comezamos, non? Pois un pouco por este capítulo da capitanía, dos teus inicios, eu tamén pensaba no día de hoxe, reflexionaba e pensaba para min, desfrutarán moitos xogadores do fútbol? É dicir, o fútbol profesional é un pouco como imaginabas ou logo hai moita máis cousa detrás, hai moi pouco tempo, todo vai moi rápido, agora as críticas tamén son diferentes, non? Co tema das redes sociais, do altavoz que supón todo o mundo do fútbol, chegas a disfrutar ou chega un momento en que todo é tan profesional que ás veces pois non hai moito tempo para eses bons momentos? Home, eu considero que disfruto bastante, a verdad. Creo que somos privilexiados de poder dedicarnos ao que a gran maioría nos gusta. Eu creo que o hai que ver así. Baixo o meu punto de vista, si que che digo isto, ahora outros xogadores, pois eu creo que sí que hai xente que tamén que pode pasar máis malos que bons momentos. No meu caso é todo o contrario. Nesta etapa ou neste período xa longo que levas no Deportivo, por facer un poquinho de balance, de reflexión, xusto por aí por onde tiras, porque ao final sodes uns privilegiados, como dís, pero houve momentos nos que dixeches, ostras, estou sufrindo máis que disfrutando. O mellor, eu penso, non sei se é verdad, pois igual ese ano pasado, na época de que perdedes en Irún, cando perdedes contra o Celta B, que aí víase que o equipo sufría. Un a nivel personal tamén está sufrindo máis que desfrutando aí? Sí, pode haber momentos que sí que teñas momentos malos, tanto futbolística como personalmente. Entonces, pues eso, eu creo que axúdache un pouquiño a tamén nos vos momentos, pois a valoralos, como ti dis, por exemplo, o ano pasado sí que houve un momento da temporada no que non nos sentíamos cómodos, pero bueno, creo que sempre tuvemos un grupo moi bon e iso, pois o día a día, queiras que non, a boa relación que tiñamos entre todos, tanto xogadores como corpo técnico,
dentro do vestuario, pois eso dache moito e que eso no día a día axuda bastante. Que mira que levaches e viviches momentos complicados, encontros absolutamente, pois sabes, en Riazor, partidos decisivos de ascenso, eliminatorias moi complicadas. Supoño que ao final, evidentemente, compensa, non? Toda a festa do ano pasado, o ascenso, esas imaxes que seguro que quedarán para sempre, pero non sei se en algún momento pensaches o que costa vivir días destes, non? Ascensos, este tipo de momentos tamén no fútbol, porque levabas unha xeira complicada en un momento complicado dentro do clube, Diego? Home, sí, pois máis que nada porque ahora, unha vez despois de vivir todo eso, pois botas a mente atrás e acordaste de, creo que o partido que máis recordarei negativamente na miña vida, que é Albacete, playoff de ascenso, que ao final, pero bueno, tanto ese como Castellón botas mente atrás de pues, esos playoffs nos que non che saiu cara, e bueno, dis que agora unha vez que estamos aquí, pois sí que mereceu a pena, pero a verdade que moito vivido, moitos momentos difíciles vividos para poder logralo. Pagou a pena todo ese sufrimento. Como estás disfrutando ou vivindo ahora a túa primeira experiencia no fútbol profesional? Non sei se como a imaxinaches a nivel de todo, de seguimento, obviamente dos medios da Coruña máis ou menos seguimos igual porque xa era moi potente antes, pero a nivel nacional, expectativas, ir a outros estadios, sínteste máis profesional? Estás disfrutando como esperabas? Sí, bueno, a verdade que sí, porque sí que, como diste, canto a estadios, medios que siguen o día a día, pois eso, a verdade é que xa aquí xa o podías saber un pouquiño como iba, pero eu creo que se masifica un pouquiño máis incluso ahora dentro do fútbol profesional. En canto a liga e todo eso, un pouquiño que podías saber de fora, pero creo que sí que podías saber un pouquiño por onde iban os tiros. Como eran as túas expectativas, non? De cara á segunda división, porque eu lembro que nós ano pasado, pois con Lema, non? Con Xurxo, con Víctor, sempre dicíamos, un dos que temos moitas ganas de ver no fútbol profesional é Diego Villares. Como foi o proceso de adaptación e como te sentiches ti nesta primeira temporada, aínda queda, non? Pero nestes primeiros meses nesa segunda división, costouche coller a adaptación, máis sinxelo, máis difícil do que agardabas? A ver, sí que un pouquiño complicado porque tampouco estás acostumbrado, pero bueno, creo que a medida que van pasando partidos, as xornadas, as semanas de adestramento que tamén teus compañeros che axudan moito a mellorar, pois eu creo que te vas adaptando un pouquiño mellor e vas tamén sentíndote con máis confianza. Onde está o gran salto? Porque víamos que, eso, nese inicio de temporada, o mellor a todos, pero, por exemplo, por personificalo en ti, custábache máis, o mellor, chegar a ese... Cando antes eras máis dominante a nivel físico, ahora non tanto. Ujú. A nivel de ter balón, as cousas pasaban moito máis rápido, tiñas que xogar máis dinámico, pensar antes, executar antes. Onde notaches ti ese gran salto e esa mellora que estás tendo para agora estar competindo xa a un bo nivel en segunda división? Home, o que vos decía antes, eu creo que sobre todo no día a día, semanalmente, pois que con nivel tamén dos meus compañeiros, pois que eso axudache moito. Despois dentro dos partidos está claro que o nivel dos rivais tamén é moi alto e pois eso tamén che exige pois dar un pasiño máis adiante e pois pensar antes ou colocarte mellor, estar máis concentrado, iso tamén se nota. Está sendo unha temporada longa, non só polas 42 xornadas, que é unha auténtica barbaridade, senón tamén un pouco por todas as sensacións, non? Comezaba a temporada con boas sensacións no terreo de xogo, Diego, pero con poucos resultados, cun equipo que xeraba moitas ocasións de gol, nun xogo moi vertixinoso, pero que quizáis atrás, non? Deixaba espazos, na zona do centro do campo tiñades que multiplicarvos prácticamente para darlle ese equilibrio que necesita o equipo. Despois chegou Gil Sanz e dá esa sensación quizáis de máis equilibrio, de ter máis a posición nese centro do campo. Non sei como viviches ti un pouco o cambio, porque ademais isto é algo que
que preguntámosvos a todos, non? Outro día falábamos con Pablo Vázquez, supoño que para vos a destitución de Imanol foi complicada porque dende fora, e tamén polo que falamos con vos noutros momentos, tiñades unha unión moi especial, corpo técnico, xogadores, supoño que foi un momento difícil, non? Tamén como vestiario. Sí, eu creo que tamén tiñamos esa unión polo que comentaba antes de ano pasado que vivimos momentos moi complicados e creo que soupemos salir adiante todos xuntos e iso que nos uneu máis, tanto a nós entre xogadores como co corpo técnico. Ao final, sí que a salida de Imanol pues, trastocounos un pouquiño a todos, pero sí que mantemos a moitas das figuras que tiñamos ano pasado que non son tan visibles no día a día como poden ser xente do corpo técnico que está con nós ali en Abegondo e pois eso creo que tamén nos axuda moito a todos. Ao final, Óscar, eu personalmente creo que máis compañeiros xa coñecíamos tamén de Abegondo, da súa época no Fabril e eu creo que era un técnico bastante cercano xa antes de coller os mandos do primeiro equipo e iso tamén se está notando agora a cercanía que ten cos xogadores. Esa evolución como equipo, non sei canta culpa ten Óscar e canta culpa ten pois o propio tempo de ir traballando na categoría, de ir vos adaptando na categoría, ¿no? Porque sodes un equipo, eu creo que con máis variantes, que sabedes ser agresivos para ir arriba, como lle gustaba moito a Imanol, pero tamén máis pacientes a hora de defender, que sodes moi verticales cando se pode, pero tamén tedes moitísima máis pausa, que era algo que quizáis ese rexistro vos faltaba. Non sei canto é cousa do equipo e canto é cousa do adestrador. Eu creo que ambas, non sei se un 50-50, pero sí que é verdad que Óscar pois tamén nos trouxo outros mecanismos que non sei se co tempo os íbamos coller ou non. Cambiamos, por exemplo, algunha cousa que tiñamos con Imanol e, bueno, pues tamén ao final cos paso das semanas eu creo que cada vez somos máis máis equipo, perdón, e vamos colléndome mellores mecanismos que Óscar tamén nos quere implantar. Diego, como vive un xogador como a ti, que coñece perfectamente a Óscar o feito de que sexa elexido, non, como adestrador do primeiro equipo? Dende fora pode parecer unha vantaxe, pero non sei tamén se ten o seu risco, non, de pensar, bueno, xa teño todo feito porque coñecémonos tan ben, son tantos anos xuntos que quizáis esa confianza está moi ben, pero claro, estades agora no fútbol profesional, nesa segunda división. Como foi un pouco ese momento no que xa te enteras que o elexido e como están sendo estes meses con el no primeiro equipo? A verdade que eu creo que tanto eu como a maioría pois estamos moi cómodos con el polo que comentaba de que ele é un entrenador moi cercano co xogador, que eu creo que é raro o día que non te vayas do adestramento sin ter unha conversación cada futbolista case individualmente. Entón, pois eso eu xa sabía como era el un pouquiño o que nos podía traer. En canto a si me podía ir ben ou mal, pois eso tampouco me parei a pensalo en ningún momento, xa creo que a Óscar era un entrenador que xa lle tiña un especial cariño desde antes, porque a miña etapa como futbolista senior empezou con el, e pois queiras que non tamén me axudou moito como está a facer agora, claro. Tes a sensación, ti porque o ves dentro, pero eu teño desde fora a sensación de que quizáis non se lle estea valorando tanto porque, bueno, non é moi mediático, non dá moitos titulares, é de Betanzos, adestrou o Villalbés e o Fabril, pero o traballo está sendo descomunal. Bueno, pode ser que este de acordo, porque sí que é verdad que os números ao final pois o avalan e iso creo que é importante, que tamén hai que darlle o valor que se merece. Que vos lo ia a dicir, Diego, xogando aquelas eliminatorias de ascenso co Villalbés, que uns anos máis tarde estaría desos dous no primeiro equipo do Depor, non? Eu falando outro día, pois fíxate, con Óscar, así que atopámonos pola rúa, falando un poquinho con el e dicíame, mira, eu estou disfrutando moito, é dicir, era unha oportunidade que seguramente pois eu non
non tiña nos meus plans por idade, por trayectoria, etcétera, etcétera, pero de verdade que estou disfrutando moitísimo. É certo que hai exigencia, é certo que tiven que cambiar algunhas rutinas, pero a realidade é que estou moi cómodo. Tedes vos tamén esa sensación de portas cara adentro que él está aproveitando e disfrutando desta experiencia sen buscar moito o que pasará tampouco no futuro, non? Sí, eu creo que sí, pódese ver, bueno, desde fora igual é un poquillo máis complicado, pero nós alí en Abegondo, pois eu creo que o vemos mellor que naide, porque compartimos as mañás todas, ou case todas, entón, pois tamén ves un pouquiño como el no seu día a día, como prepara os entrenamientos, como prepara os partidos, como bueno, un pouquiño tamén ao rival, pois eso, eu creo que para nós os futbolistas que o vemos día tras día, pois vese que ele está disfrutando e que o quere aproveitar ao máximo, está facendo. Ele está disfrutando porque obviamente o equipo está disfrutando, os resultados están saindo ben, eu creo que estades no mellor momento da tempada, máis aló do que digan os resultados de Riazor a nivel de xogo, nótase. O que pasa é que non sei se este momento da tempada, e vouche facer a pregunta que seguramente xa estás cansado de escoitar e se non me mandas a la mierda, non sei se este momento da tempada chega demasiado tarde para pelexar por algo moito máis grande ou nun bo momento para asegurar unha permanencia tranquila, sentarse na categoría e medrar? Eu creo que principalmente o que temos que facer é pois asegurar esa permanencia canto antes, e a partir de aí pois sí que miraremos se é tarde ou é o momento exacto para mirar a cotas máis altas, que porque non nos eu creo que a calquera xogador dentro do equipo lle gustaría quedar o máis arriba posible. Claro, che faceron moitas veces esa pregunta que di Xurxo, esta tampouco queda moi atrás. Que lle pasa ao equipo en Riazor, Diego? Tradicionalmente sempre a categoría de máis unha segunda división, non? Na que adoitas ter mellores resultados na casa que fora ou semella que é máis difícil, en cambio a vos está vos costando moito máis, non? O sacar partidos adiante na casa que fora da casa, onde a trayectoria é de equipo de playoff e de estar moi arriba na clasificación. Bueno, creo que tamén influe un pouquiño, sobre todo os rivais. Eu creo que sí que é verdad que a Riazor tamén veñen con outra mentalidade, e sí que na súa casa, como podemos ver, por exemplo, o outro día en Oviedo, pois é moi distinto. Sí que creo que na súa casa pois ten tamén un pouquiño máis de responsabilidade e queren compartirse ese peso do partido con nós, a gran maioría de equipos, como por exemplo nos pode pasar neste próximo partido en Castellón, e eso pois a nós que coa xente que temos arriba, coa velocidade que temos arriba, co dinamismo que temos, pois tamén nos beneficia. Despois, pois creo que tamén é algo simbólico, por así decirlo, porque sí que hai partidos en Riazor que eu creo que merecemos un resultado mellor e traballando estamos para que así sexa. Falabas desa mentalidade dos equipos. Máis aló diso, porque, por exemplo, outro día o Córdoba sí que vos plantexa un partido que concede espacios, pero vos fai partido moi incómodo. Pode ser tamén que o equipo estea menos responsabilizado fora, que vai a xogar máis tranquilo porque non ten esa obriga de gañar e un pouco por todo que se está comentando en Riazor, teñades esa sensación de que hai que contentar dunha vez a afección? Bueno, personalmente eu creo que sí que a todos nos gustaría gañar en Riazor, pero ao final tanto che gustaría gañar en Riazor como gañar fora da casa. Ao final creo que non salimos sin ningún partido esta temporada a empatar nin moito menos, e eso creo que vai seguir sendo así. Ao final en Riazor tamén temos outro, como che dicíamos antes, pois temos outro partido por mor dos rivais, entón eso creo que tamén nos pode dificultar un pouco o traballo. Diego, dicías antes que ás veces síntese como un pouco veteranza dentro do equipo. Supoño que axuda o feito de ter xogadores como Mella, Jeremai, Barcia, que están chegando ao primeiro equipo e que están pois derrumbando a porta, o muro ou o que queiras falar.
como está sendo un pouco día a día con eles? Sorprendeuche esa adaptación á segunda división ou xa tiñas claro que son uns pepinos de xogadores e que están preparados para isto e para todo o que veña por diante? Home, eu creo que xa demostraran que estaban preparados para dar ao fútbol o salto ao fútbol profesional están demostrando con creces este ano máis. Eu creo que en Abegondo hai rapaces que sobradamente preparados para mostra pois os tres que dixeche algún máis que temos por aí que igual agora non está no equipo, pero está cedido e está tamén dando nivel, como lle puido pasar a Diego, que agora sí que non está está con nós, pois eu creo que eso demostra o nivel que hai dentro da canteira. Non sei se notaches que ti abriches un pouquiño unha porta, no? Deu a sensación de que coa túa subida, coincidindo ademais con esa etapa longa en segunda B, que tamén influe, o clube empezou a darse conta de que podía apostar pola canteira porque estaba traballando ben, porque os resultados estaban aí e porque o salto non iba a ser tan grande, no? É verdad que ti eres un canteirán un pouquiño típico porque non te formaches ademais definitivamente no Deportivo e subiches moi tarde, xa como non sub-23, pero non sei se notaches que desde a túa subida, non porque foses ti, sino que desde ese momento o club sí que apostou por esa canteira e é un proxecto que vai a máis porque os resultados están vendo. Bueno, pode ser, igual non a partir de que subira eu, pero sí que aí dentro do club empezaron a dar conta que a xente da casa estaba de sobra preparada e pois tamén as generacións que viñan por detrás pois creo que estaban ganando esa importancia e ese premio de poder ter a súa oportunidade que están collendo con creces. E agora coa túa experiencia, Diego, que lle recomendarías a un rapaz, non, destes que están, non dos que están asentados, porque claro, co caso de Mella Yeremai, pois é moito máis sinxelo, non? Pero mellor eses rapaces que dubidan en verán, ao final non hai unha fórmula máxica, é dicir, algúns deciden sair e volven como Diego repescados xa aos 4 meses porque a experiencia é brutal, o rendemento pois xa lle ven no clube que está preparado para poder aportar no primeiro equipo, outros están como Rubén, como Luis Chacón tamén na Cultural, facendo unha moi boa temporada. Que recomendación lle darías aos rapaces, non, en Abegondo que te poidan escoitar e que estean preto de poder dar ese salto que ás veces, pois lóxicamente un tarda en poder consolidarse no primeiro equipo, non sei se ves en liñas xerais que no fútbol pois cada vez hai menos paciencia. Home, pois creo que pode sonar un pouco típico, pero que sigan traballando e que non se rendan porque eu creo que antes ou despois van ter a súa oportunidade e pois a partir dese traballo pois aí vai estar o premio ou non. Si que é verdad que non todo o mundo ten a sorte de ter a oportunidade nin de chegar, pero bueno, que se sigan esforzando día a día e que se ao final queren ser futbolistas profesionais, ese é o camiño. Falaba ahora Fon de Yeremai, de Mella, de Barcia. Mañá hai lista da sub-21. Non sei se é algo que se fala no vestiario. E ti, como capitán, egoístamente ou pensando no equipo, como afrontas iso, no? Porque ao final, en segunda división non hai parón e perder a un, dous ou incluso tres xogadores para, vamos a ver se un partido ou dous, pois obviamente é un perxuízo. Eu entendo que é sempre así e que unhas veces che toca e outras non che toca, pero non sei como, primeiro, se se fala e dous, como o ves ti. Home, falar, sí, claro que se fala, porque para nós tamén como compañeiros é un orgullo que poidan ir un, dous ou tres. Entonces, pois, eu creo que tanto a min como o resto, pois, che digo, un orgullo que poidan ser chamados, pero claro, pois tamén podes quedarte sin eles para algún partido. Sí que é verdad que temos compañeiros de sobra preparados para tamén tomar ese relevo, pois eu creo que tamén é un premio para eles que o merecen. Bueno, falamos moito dos rapaces novos agora neste treito de entrevista, pero tamén hai que falar dos teus acompañantes no centro do campo, porque mira que
estás xogando con perfis ben diferentes, porque tanto en Fulu, Jurado e Soriano poucos se parecen entre sí, tiveches que xogar cos tres, agora pois moi asentado con Jurado, que para empezar sobre isto, está agora mesmo nun nivel, Diego, pois tremendo e case o mellor dende que chegou o Depor, non, Jurado? Sí, eu creo que José xa leva demostrando moito tempo o nivel que ten como futbolista e, ao final, porque xogamos ao seu lado a min en particular, pois axúdanos moito tanto esa xerarquía que pode ter aí no centro do campo como o posicionamento que ten sempre. Eu entendo que tes que estar cómodo con el, por complementariedade e outro porque levades xogando xuntos casi 2 anos. Como cambia o teu rol cando tes que xogar con Nuque ou con Mario? Non sei en que rol te sentirías máis cómodo, máis aló de que evidentemente o feito de xogar con José fai que teña moitas máis química. A ver, pues sí que con Mario cambiaría bastante porque Mario non é un medio centro nin moito menos, é un media punta ou así o creo eu, e sí que cando xogaba con el por unha cousa ou pola outra, sí que tiña que ser eu un pouquiño máis o que gardara a posición, o que, fixera a salida de tres cando necesitábamos, que pode facer un pouquiño ahora José, pois intercambiando un pouquiño os papeles. El sí que ten máis tendencia de tirar un pouco máis hacia arriba ou de estar máis cerca de balón e a partir pois nese posicionamento cheu, pois eu tamén me tiña que adaptar un pouquiño. Con Nuque sí que pode ser un máis perfil José Ángel, máis medio centro puro, entonces pois é moi parecido, aínda que non teña as mesmas características dentro do campo, pois pode ser así. En canto a posicionamento, pois pode ser un pouquiño parecido. Polo menos de todo no centro do campo, Diego, porque eu xa te vi xogar de lateral dereito, de media punta, de extremo, case de dianteiro nalgúnha presión, non sei, central, lateral esquerdo e pouco máis falta por verte. Bueno, de porteiro tampouco tuve unha oportunidade, se me queren dar algún día, estou preparado, Sí, sí. O que pasa é que falaba, eu creo que Imanol, dunha circunstancia que era que falaba contigo bastante da posibilidade de ser mediocentro máis defensivo, pero que non che vía de todo aí porque eras un tío con moitísimo ímpetu para ir cara arriba, para sujetarte pouco. Sí, que é verdad que faláramos bastantes veces, pero como el dice, ás veces pois cóstame un pouquiño estar aí máis quieto, o que che podía explicar antes de o que tiña que facer cando xogaba con Mario, pois sí que era algo que me costaba un pouquiño máis porque, a miña naturaleza sempre tirar un pouquiño máis ou de tender a desordenarme un pouquiño máis que o que ten que facer un mediocentro máis posicional. Crees que por aí pode estar, perdón, Fon, crees que Sí. por aí pode estar un pouquiño a túa evolución ou xa non? Xa con 28 anos eres un xogador que o que tes que facer é desarrollarte todavía máis como ese box to box? Nunca se sabe, a verdade que me sinto cómodo así tamén porque son moitos anos xa con este papel, entón pois que non, pois xa o interiorizas un pouquiño, pero igual nun aniño, nun par, pois teño que ir evolucionando un pouco, tamén todo dependerá tamén do entrenador, das características do equipo e do que necesitemos en calquer momento. Un equipo, Diego, que afronta ese treito final de temporada, supoño que pensando un pouco no partido a partido, non? Que era o que nos dicía outro día Pablo Vázquez. Pois, lóxicamente, cada un pode pensar o que queira. Os novos adoitan ir un pouco pois de flipaos, non? Por así dicilo. Sí, temos equipo para estar arriba, para ascender directamente, como falábamos antes. Supoño que importante, ao final, acomodarse e ver que a base, eu teño a sensación, Diego, de que a base do equipo é importante. No clube hai certa tranquilidade, polo menos de porta cara fora, falando dun proxecto a medio prazo para buscar o ascenso a máxima categoría, sabendo que tienes o Depor, que un equipo con moita historia detrás,
pero supoño que anda un pouco de aprendizaxe para todos e de asentar a categoría, que é o máis importante, porque cando pensas que xa está todo feito, pois de súpeto aparece o Eldense, comeza a gañar partidos e entran os nervios aí a todo o mundo. Sí, ao final nesta liga nunca se sabe, pois, queiras que non, sí que é verdad que hai 3 equipos que están xa un pouquiño máis descolgados, pero bueno, hasta que nada seña matemático, aquí non se pode dar por descendido nin ascendido a ninguén, entonces pois sempre hai que ter un ollo en todo o que poida pasar. Onde tedes, agora que van 30 partidos, ese marxe de mellora aínda, que ves que este equipo actual pode facer aínda mellor, en que mellorou moito? Pois, eu sobre todo creo que mellorou moito nese adaptarse un pouquiño tamén aos partidos que lle plantea o rival e ser capaz de amoldarse un pouquiño dentro do propio partido. Eu creo que o que temos que seguir mellorando é a agresividade na última liña, cando chegamos a 3/4 para ser un equipo con máis mordiente ofensiva. E agora Castellón, semana moi longa, Diego, de venres a luns, semana bastante atípica, como afrontades un pouco o partido, que xa temos que ir rematando, Suso, tes logo ti a última, pero como afrontades un pouco o encontro do luns? Pois a verdade é que sabemos o equipo co que nos vamos a enfrontar, creo que xa como aquí en Riazor na primeira volta, un equipo que leva os seus partidos moito a duelos, tanto ofensivos como defensivos, en calquer parte do campo, un equipo moi valiente que lle gusta salir con balón xogado, e creo que como un pouquiño como nós, xa vimos aquí en Riazor que eles a verdade é que son un equipo moi valiente, tanto en propio campo como en campo rival, pois a verdade é que intentaremos que, como pasou aquí en Riazor, que o resultado sexa ao noso favor. Bueno, a última, tirámola un poquinho máis de cara a futuro e en plan guiño. Non sei se dese por casualidade ese clasificación para playoff de ascenso ou algo bonito. Imos volver a ver esas mechas que quedaban tan ben no pelo de Villares ou eso está olvidado xa polo ascenso? Eu creo que por algo, si é por algo así, por min non hai problema ningún, seña mecha, seña outra cousa, todo sería falalo como ano pasado, que creo que en 2 días tiñámolo falado e fixémolo todos tamén en 2 días antes do partido da Real ou incluso de Real Unión de último. Pois todos os que tedes aí no vestiario, entre Hugo e Mella, pois tedes que ter a cabeza tamén loca, non? De a ver como aparecen esta semana. Loca e Claro, protexida a eles. eu creo que tamén o ano pasado foi un pouquiño por eso, de tantos cambios que nos tiñan acostumbrados, pois era por unirnos un pouquiño á súa moda. Perfecto, Diego. Por certo, pendente tamén, supoño, do Racing Vilalbés, non? Sería tremendo un playoff do Dépor e un ascenso do Racing, non? Do teu equipo tamén de sempre, Sí, a verdade é que sempre me gusta pasarme por ali cando poido, a verdade é que teño moi bons amigos da miña época ali, meu irmão xoga en categorías inferiores, entonces é un club que lle teño moito cariño e pois sempre me gusta velos. E de que xoga o próximo Villares? O próximo Villares xoga en banda de momento, pero bueno, o Villares actual tamén xogou na súa época, entonces todo pode cambiar. Ten un bo espeso diante, para saber que todo pode cambiar e que hai que adaptarse, Claro, si se vai adaptando como a mí un pouquiño tamén a todas as posicións, pois eu encantado e que disfrute o máximo posible, que é o importante. Que disfrute o máximo posible, por suposto que é importante, pero confesa, quen é mellor a súa idade, ti ou el? Eu non era un gran talento que destacara demasiado a súa idade, si que fun tardío como tanto para o fútbol profesional como para o primeiro equipo, entonces non me atrevería a mollarche. Eu creo que eso te deberías preguntar yo a meus pais ou a alguén que nos seguira de cerca os dous.
Pois preguntaremos. Ainda así, claro, capitán do Depor, e na casa supoño que tamén con moitas preguntas do teu irmán, non? Que tes tamén case que exercer ali de capitán. Hai moitas dúbidas, faiche moitas preguntas o teu irmán ou non? Sí, sobre todo, máis que é un gran sufridor en Riazor, sobre todo cando as cousas non van ben, pois costalle un pouquiño máis, de momento quédalle moito que madurar e aprender de fútbol por diante, entonces pois tamén a medida que pasen os anos, pois esperemos que así vaya sendo. Pero é dos críticos, é dicir, remata un partido e Diego, que fixeches? Sí, a ver, el non me comenta a min, pero sí que Por detrás. claro, É dicir, que cando os luns podes ir o vermello no lemáforo, está aí pendente dicindo, ben. sí, por ele, bueno, creo que sería un pouco máis bondadoso conmigo, pero tampouco habría problema en meterme. Pois nada, Diego, que foi un auténtico placer, como sempre, que moitas grazas por pasar este ratiño connosco e nada, moi pendente sempre de vos e da túa evolución, xa sabes que aquí pois somos do Team Villares, do Team Gil Sanz, son moitos anos e para nós tamén é un orgullo pois vervos aí no primeiro equipo, desfrutando e sendo referencias tamén no primeiro equipo do Depor, porque hai moitísimo traballo detrás. Así que nada, o ano que ven máis e mellor e esperamos tamén por aquí como sempre. Sí, claro, será un placer, como sempre, a verdade é que sempre encantado de estar aquí con vos e agradecido do trato. Pois con Diego Villares rematamos a entrevista no día de hoxe. Lembrade que mañana tedes previa, se anunciamos en Discord, o horario e todo o que faremos de cara a ese encontro do vindeiro luns, aínda queda moito por diante. Hoxe, ata aquí, chegamos coa nosa entrevista. Diego Villares, un saúdo, adeus. Chao. Gracias.